estamos, como digo, ante un día negro, no que significa a eliminación definitiva da xubilación aos 61 anos. No pasado mes de setembro, o Goberno, o GT, Comisións e a Patronal chegaron a un acordo que, entre outras medidas, contempla un cambio significativo que significa acabar coa xubilación parcial aos 61 anos a través de diferentes mecanismos e despois dunha negociación que nos denunciamos no seu momento por ser oscurantista, por estarse facendo a costa dun debate público sobre unha materia, ademais, dunha grande importancia, porque a xubilación parcial aos 61 anos é un mecanismo que ten un doble efecto positivo para o conxunto da sociedade, especialmente da clase traballadora. En primeiro lugar, porque significa unha medida exitosa de rexuvenecer as plantillas, de incorporar a xente nova ao mundo do traballo, e por outro lado porque é unha medida tamén para evitar que moitos traballadores e traballadoras prolonguen a súa idade de xubilación e non poder disfrutar da súa xubilación nunhas condicións dignas. Ben vedes o resultado, nin xubilación aos 61 anos, nin tampouco recoñecimento deses coeficientes reductores. Aínda por riba, se incentiva a prolongación da idade da xubilación. Pero para quen? Para aqueles sectores de actividade que poderán chegar a unhas condicións de saúde porque a penosidade do seu traballo non pon en risco precisamente a posibilidade de que prolongue. E ainda por riba pretenden premiar dando máis pensión. Con nós non van poder. E polo tanto, hoxe teñamos que facer estas movilizacións porque coa ciga na rúa a loita continúa e así seguirá sendo. Obrigado pola vosa participación, ánimo e adiante.